Continuamos en Faladoiro con Milagros Otero, Xan María Castro e Xosé Antón López. Como lles decía, vamos a iniciar esta segunda parte falando da situación política en Galicia en dous aspectos, a ver se nos dá tempo. Un, que quería que me comentasen esta crispación verbal que volveu agora coa reanudación das sesións do Parlamento, en parte protagonizada, ou na maior parte, protagonizada polo señor Beiras, no Parlamento con acusacións de nazi, fascista, e fora, pois, con outras que casi prefiro non citar aquí. Como vedes este inicio de segunda, bueno, non de legislatura, sino de período de sesións no segundo ano da legislatura? A ver, eu penso que primeiro, empezando por lo que estabas dicindo, sí. Penso que Xosé Manuel Beiras tuvo intervencións moitísimo máis afortunadas, non? E fixo discursos moitísimo mellores dos que está facendo últimamente. Penso que é unha persona moi formada, unha persona que a min gústame moito algún tipo de discurso que ten feito, pero penso que está baixando moitísimo o nivel, entrando en determinados calificativos que a min personalmente non me agradan. E por outro lado, a miña opinión personal é de que os ciudadanos e as ciudadanas están fartos, pero fartos de peleas, de grescas, de opinión. Os ciudadanos e as ciudadanas destes momentos os que queren son propostas e combatir as propostas de un con outro tipo de propostas, porque o que lles interesa é salir desta situación, que están sufrindo moitísimo, a todos os niveis. E o que lle interesa é ver como hoxe os autónomos están indignados porque lle suberon a cuota da súa seguridade social un montón de cartos, un 20% en algúns casos. E están indignados. E iso é o de que hai que falar no Parlamento. No Parlamento hai que poñer, parece un Parlamento. E parece que pagar un Parlamento e pagar ben. E xa sabedes qual é a opinión que teño eu, que hai que eliminar as diputacións e facer un Parlamento maior aínda. Non reducir diputados, ter máis diputados e eliminar as diputacións e adaptar o sistema político á propia Constitución. Pero para eso, para facer propostas, incluso erradas, para decir o que se quere facer e para poñer en riba da mesa propostas que contradigan as propostas que se fan. E iso, de verdade, é o que escoito as persoas cando tomas un café ou cando estás nun sitio. As persoas queren solucións, ou polo menos algo que eles entendan que pode ser un camiño, non saben cal, pero un camiño para poder solucionar os seus problemas. Como poden levar a casa e como poden chegar á súa casa e poder satisfacer as necesidades básicas dos seus fillos, incluso da propia casa, en enerxía, en butano e en outro tipo de cousas. Esos son os problemas reais e é do que ten que estar falando o Parlamento, porque senón, de verdad, vamos a chegar moitos á conclusión que, bueno, que o Parlamento está moi ben e queda pois moi chip, verdad? Pelearse con un, pelearse con outro, facer un discurso, tal, pero realmente propostas que podas decir, mire, isto é o que propoño eu, e para solucionar este problema hai esta solución. Vostede que di? Entón aí acabanse xa os problemas. Entón eu penso que, de verdad, que polo ben incluso da propia democracia deberían plantexarse argumentar con propostas e non estar todo o día pelexando entre sí. Milagros, por exemplo. A mí as cuestións de forma, todo o mundo sabe que me interesan moito. Eu sempre considero que a forma protexe o fondo. Penso que o Parlamento é un sitio onde se debe debatir, e onde se deben mostrar opinións plurais, e que é boísimo que haxa opinións plurais e que non todos opinemos da mesma maneira sobre os mesmos temas. Pero o Parlamento, e sobre todo, últimamente, sobre todo, nomeadamente cas intervencións de algunhas persoas, pois realmente en este momento o que se está convertindo é un ataque de falta de respeto constantemente. Non é de amosar opinións nin diferencias, é simplemente que un abre a boca para insultar. É para insultar dun xeito ás veces tremendo.
tremendo, porque, bueno, hai algún que a veces pois é un pouco máis anecdótico, non? Como esa dichosa palabra que ti non querías dicir, non? Eso é un pouco máis anecdótico, pero claro, chamarlle a unha persona nazi, chamarle a unha persoa, non sei, fascista, pois o que quere dicir é que as persoas que están utilizando esas palabras teñen que saber a grandísima carga que ten eso, a grandísima carga o que significa ser un nazi ou ser un fascista, que non é, dende logo, non estar de acordo co que ti pensas, nunca. E precisamente a democracia o que significa é que cada quen poda decir o que pensa e que por o feito de non pensar como a ti non eres ninguna de todas esas cousas. Claro, o señor Beiras, eu a verdade é que non me gusta falar do señor Beiras, non me gusta nada porque lle tengo afecto persoal. Teñolle afecto a él, teñolle afecto aos seus pais, sobre todo, tiñolle afecto a súa irmán e teño afecto a familia. Pero o certo é que eu non sei se ten máis nivel ou menos nivel, que tampouco me quero meter en eso. É unha cuestión que eu penso que realmente hai unha serie de persoas que o jalean por detrás dicindo dilles, o que non sei que, e non se pode actuar así, non se pode falar así, non se pode dicir eso por respeto hacia as persoas e hacia a ciudadanía, hacia o que é un presidente dun goberno, que é o presidente de todos, aínda que ti non o votaras, é que non se poden hacer esas cousas, non se pode dar ese xeito, eso non é ser nin máis demócrata, nin máis de esquerdas, nin máis revolucionario, nin defender a ninguén. Eso é sencillamente cargarse o que é a democracia e cargarse o que é todo, o que é a forma. Eu o sinto de verdade por el porque penso que o está facendo moi mal. Xan María. Sí, eu estou de acordo con que non se debe recurrir ao insulto e me parece que ademais, pois últimamente, por desgracia, Beiras, e iso sí que debía corregir esta actuación, porque el é capaz de facer intervencións brillantes. En outra época incluso facía intervencións brillantes, aínda que en algún momento pois, soltara un pouco, sin chegar tan claramente ao insulto como agora, pois profería frases duras, no, pero polo menos era acompañadas de unha argumentación. En este momento, pois o sinto, pero non, non? E no de chamar nazis e fascistas, eu creo que se está facendo con unha gratuidade que moitos dos que utilizan non saben o que é un nazi e un fascista, no? Sobre todo se non se miran ao espello, en algún dos casos, no? Porque desafortunadamente coincidiu isto de utilizar moi gratuitamente a palabra nazi de Beiras coa faltada agresión a un acto de Baltasar Garzón, que non é santo da miña devoción, no? Pero que ten todo o dereito a falar e que desde logo non é un nazi e un fascista, está claro. Ademais é que hai outra cousa, é que a xente que fala así non se dá conta de que todas as persoas medianamente intelixentes e todos os que están no Parlamento, dende logo, ten probado que o son, teñen a capacidade de resposta e poden tamén decir cousas moi ferintes e poden decir cousas persoais moi ferintes que as persoas, e que non se pode entrar en eso, non se pode. Sí. Porque es que senón chegaríamos a un sinfín. Sí, cando falabais do nivel que ten Beiras ou que se lle presume e que aínda debería manter, todos recordamos as grandes intervencións e os debates parlamentarios que mantiña con Fraga, por exemplo, que eran moi duros, pero de unha gran altura, non? E, bueno, eu creo que hoxe votamos de menos que se faga ese tipo de parlamentarismo, non? Pero, e seguindo en este punto político, queríamos plantear tamén cal é así a situación de caras en Galicia, de caras eleccións europeas, onde, a ver, hai dous partidos de ámbito estatal, que son o Partido Popular e o Partido Socialista, que, bueno, en Galicia terán os seus candidatos, ou non, pero, bueno, a xente vai ter claro a quen vota. Pero nos partidos nacionalistas pode parecer que en Galicia vamos a votar, e vos lo planteo así abertamente, que en Galicia vamos a votar os catalás e os vascos que se van a aproveitar dos nosos votos. Xosé Antón. Non, eu penso que non. Falas polo BNG e por... Non, falo en xeral por todos, por compromiso, polo BNG e por... Bueno, a Nova non sabemos aínda que vai a pasar, pero dá a sensación de que todos son, digamos, teloneiros, din algúns, dos outros partidos, non? A ver, a Nova, empezando por a Nova está nun proceso, eles interpretan que é un proceso de antepoñen o que é a esquerda, ¿no? A cualquier componente nacionalista, ¿no? Entonces, eles teñen un pacto feito, de feito, foron as eleccións autonómicas con a Esquerda Unida e entonces non saben se van a ir, están decidindo eso, pero bueno, en todo caso sería o tema do BNG, pois elixe pois
pois neste caso a Bildu no País Vasco, non? E non Esquerra, porque Esquerra parece ser que está noutro proceso, e todo eso. E despois o caso de Compromiso é un caso evidente de un partido pequeno, con moitísimos problemas para presentarse a unhas eleccións, digamos que son europeas e que son dunha circunscripción única, que ese outro plantexamento, se iso ten sentido nun Estado autonómico que a circunscripción a unhas eleccións europeas sea, porque non é certo que Europa marque que a circunscripción sea o Estado, perfectamente nun Estado descentralizado políticamente como é o español, verdad? Pois pode haber unha circunscripción e que oportunidade, verdad? Unha circunscripción autonómica para poder concorrer ás eleccións europeas. Entonces Compromiso, que é un partido moi pequeno, pois decide dicen técnicamente, verdad, facer unha alianza con PNV, pois por un motivo de poder aparecer, porque senón terían dificultades para aparecer. Bueno, é debatible tamén, si o mellor, a veces incluso é mellor non ir non presentarse a unhas eleccións ou non, pero bueno, en todo caso é estratégico porque vai ca súa candidatura e co seu programa, é dicir, o único que vai a sumar votos, pois porque está configurado, penso eu que erróneamente, o sistema electoral de como se plantexa, non? E bueno, eso pode, pero eu penso que non, eu penso que é normal, o BNG por sí solo non vai a cadar representación, a Nova tampouco, entonces é normal que busquen algún tipo de alternativa con outras candidaturas para poder sumar os votos, porque senón esos votos perderíanse. A ver, que opinan? Ao ser circunscripción única a nivel do Estado, pois claro, os partidos nacionalistas se encontran con este problema, aínda que teñan un porcentaxe elevado, ou polo menos de certa importancia, no ámbito que teñen. En eso teñen máis ventaxe os cataláns, pero porque hai máis población, claro. Non, os vascos, o da población non, que son máis ou menos, algo menos que Galicia, incluso en población, os cataláns teñen esa ventaxe, que a veces incluso indo sois, pois poden salir. E nosotros, pois se dá ese cambio de parella moi frecuentemente, porque claro, non nos esquezamos, o Bloque en un determinado momento chegou a ir con Convergencia e Unión, en cambio agora con Bildu, pois francamente se diferencian bastante, non, esas posicións, non? E é unha cousa curiosa, non? Eu non vou a dicir que en outros aspectos, por exemplo, o Bloque non teña coherencia, pero eu creo que en isto pois perde a coherencia, o mesmo que lle pasa a él, pois lle pasa a outras organizacións de carácter nacionalista. A Nova, xa para rematar, non? A Nova eu penso que ao final vai a ir con Izquierda Unida, todo indica que vai ser... Garantízanlle un eurodiputado. Así, se garantizan un eurodiputado, porque ademais a parte que non forma de AGE, que non é o núcleo principal, como espacio ecosocialista ou como chaman os outros ECO, me parece que lle chaman, esos van a estar coa posición, aínda que non metan nada, pero meterán a nivel do Estado, se cadra, non? Entonces, pois bueno, pois esos van a estar, e entonces, claro, quedarse dentro do que a coalición AGE, eles só tomar outra opción, non creo que fagan. A mí pareceme que o tema este de ir unidos ás eleccións, aínda que, como dis moi ben, garantízalle un diputado ou garantízalle algo, a mí pareceme que son erros normalmente, porque así salen logo matrimonios mal avenidos, como vemos que están saindo. A finalidade da política e dos votos, dende o meu punto de vista, non debería ser nunca conseguir dous, senón defender unhas ideas. Decías ti, por exemplo, isto do BNG é moi chamativo, non? Que vaya con Convergencia e Unión ou que vaya ahora con Bildu. Ao mellor é que lle sirve calquera, e o mellor é que realmente o BNG tamén ten mudado, ten mudado no seu pensamento, na súa forma de concebir a política que tiña un momento dado, cando podía ir con Convergencia e Unión, a que ten agora, con todas as escisións que ten experimentado. Ao mellor, o que queda do BNG pois é unha facción máis parecida a Bildu. Ao mellor, pois se van con eles unidos, pois debe ser máis parecido, non? A mí pareceme unha cousa penosa, a mí pareceme penoso
pero claro, cada quen lle dará o voto, non lle dará, bueno, pois, dende logo eu non lle vou dar, pero supongo que haberá persoas que si yo queran dar, pois está moi ben, non? Libremente, pois, o poden facer. Eso mellor non tiña que deter dito, non? No, como de momento non eres candidata, eu creo que... Non, nin vou ser, así que non vai haber problema. Ainda se pode decir. Non, pero quero decir que o que quería decir é que penso que os partidos políticos terían que ter, incluso para o que decíamos antes, no, de que a xente confiara en eles de verdade, non sirve isto de vou con esta, se acado amarro uns pouquiños votos daqui, outros daqui, non é eso non é a política. A política ten que ser unha cousa moito máis seria e máis importante. Quedan uns 3 minutos escasos, creo, e entonces nos falta un tema por falar, porque hoxe chegaba a Santiago o presidente da Asociación de Perxudicados polo accidente do tren Albia, veu desde Sevilla en bicicleta e entregou ao xuicio fiscal do caso, lles entregou unha carta, un documento, non sabemos o contido, pero coincide, creemos que vai a coincidir basicamente con un reciente auto do xuiz donde quere investigar máis o papel que puido ter o Adif por motivos de seguridade e de aforro, fala incluso de beneficio comercial no seu momento en que non se tomaran determinadas medidas e que poden ser a causa deste accidente. Nesto está, parece ser que a investigación tamén neste momento. Rápidamente, me gustaría que me deseis a vosa opinión de como está o caso hoxe. Xosé Antón, empezamos. Eu penso que hai unha frase no auto do xuez Alae que é demoledora, e non é outra que dice que Adif puxo en risco a seguridade de miles e miles de persoas, porque había informes que falaban de que non estaba ben feito, que non había seguridade e que se modificou pois, por temas económicos, mercantilistas ou o que fora. Eu penso que é rotundo. Esa frase é demoledora e eu, sinceramente, os servidores públicos e os que teñen que tomar decisións faría unha reflexión seria se iso é así, acerca para o futuro, é mellor non facelo a facelo así, porque aquí estuvese vendendo que era alta velocidade, despois pasou a velocidade alta e ao final era a velocidade de gorrión, non sei a canto volan os gorrións, pero penso que non moito, non? É dicir, é un tema realmente é demoledora o auto do xuiz, non? E eu penso que é un xuiz riguroso e penso que de verdad os organismos de que depende o ferrocarril deberían plantexarse seriamente de cara ao futuro, xa non digo de antes, non? Pero de cara ao futuro como facer as cousas, non? E se se poden facer fanse e con todas as garantías que haya que facelas, non por oportunismo político, e tamén ao mesmo tempo darlle solucións para que poidan cerrar a páxina triste que, bueno, todos temos unha páxina triste porque ese día vamos a recordarlo todo o mundo, sobre todo en Compostela, pero os afectados directamente para que podan cerrar a súa páxina, pois tamén darlle solucións e saber realmente o que pasou. A ver, rapidamente, Xan María Castro. Eu simplemente decir que a mí me parece que entramos agora en unha línea que me parece moito moi xusta, sin eludir a propia responsabilidade que poda ter o maquinista. Aquí está claro que hai outros responsables e que no seu momento habrá que decir pues, en que medida son responsables e en que medida son culpables, e quenes, por suposto, claro, que é outra cuestión. Non se pode cambiar seguridade por beneficio mercantil. Eso non pode aplicarse en ningún caso e é algo que aí se aplicou. Por lo tanto, me parece xusto que se entre ahora en esta outra línea, que, por certo, foi gracias a que algunhas persoas, como o xefe de maquinistas de Ourense e algún outro máis, levantaron a cousa, porque había unha afán, ademais, de ocultamento de todo por parte de cargos de Adif. Para rematar, Milagros... Coincido con todo o que decides, pero o que penso de novo,
que o mismo problema de outros procesos, non? Ten que ir máis rápido, porque as persoas que sufriron isto non poden seguir sufrindo a día de hoxe. As persoas que sufriron isto e teñen dereito a unas indemnizacións que para moitas delas son precisas para poder seguir vivindo porque quedaron moi mancadas ou que sexa, pois teñen que ter, pero xa unha resposta. Despois seguirá investigándose ou se fará o que sexa, pero non se poden dilatar os procesos tanto. Ben, o xuiz lle decía ao presidente desta asociación que confiase na xusticia. Eu creo que neste caso, como noutros, confiamos na xusticia, senón pobres de nós, non? Moitas gracias a todos vostedes, moitas gracias aos tres contertulios, a Milagro, a Xan María e a Xan Antón, e volvemos mañá con outro faladoiro.